Bos días, soy Lorena Rodríguez e vou a realizar unha práctica experimental sobre a separación de pigmentos fotosintéticos. Estes pigmentos localízanse nas follas das plantas e a súa función principal é a realización da fotosíntese, onde o seu elemento estrela é a clorofila. Os demais pigmentos de cores vermellas e amarelas axudan a captar a maior cantidade de enerxía luminosa posible para a realización da mesma. Ademais, estes pigmentos teñen propiedades físico-químicas diferentes, como poden ser, por exemplo, o seu peso molecular ou o seu grau de solubilidade en disolventes orgánicos, como é neste caso o alcohol etílico. Así, ao facer ascender por capilaridade ao longo dun filtro unha disolución que conteña estas moléculas, obteránse liñas de diferentes cores situadas a diferentes alturas, que corresponderán cos distintos pigmentos fotosintéticos. O material empregado para a realización da práctica foi follas de diferentes plantas, un morteiro, unhas tesoiras, un funil, papel de filtro, que no meu caso empreguei filtros de café, alcohol etílico de 96 grados, un vaso de cristal e varias pinzas de tender a roupa. O procedemento seguido foi: coa axuda das tesoiras, cortei as diferentes follas en anacos pequenos e introducinos no interior do morteiro. A continuación, engadín alcohol etílico ata que a mostra de follas quedou completamente cuberta por líquido. Triturei esta mostra ata que o alcohol se tinguiu coa coloración das follas. No meu caso non quedou unha coloración moi escura porque mesturei follas verdes con outras cunha coloración un pouco máis rosada. Seguidamente filtrei o líquido empregando un funil e un filtro de café e recollín o filtrado nun vaso. Finalmente, recortei unhas tiras de papel de filtro duns 2 ou 3 cm de ancho e coloqueinas no vaso de forma vertical para que tocasen o líquido. Intentei que estas tiras se mantiveran verticales en todo momento, axudándome coas pinzas de tender. Esperei unhas 2 horas ata que o líquido ascendeu de forma completa por o filtro e se formaron as bandas de cores. O meu resultado obtido é o que podedes observar nesa imaxe, onde puiden diferenciar 4 tipos diferentes de pigmentos fotosintéticos, que foron clorofilas, xantofilas, antocianinas e carotenos. As clorofilas atópanse prácticamente en todas as plantas superiores, especialmente nos órganos que están máis expostos á luz, como poden ser, neste caso, as follas. Sitúanse nos cloroplastos, concretamente nas membranas dos tilacoides. Aínda que hai varios tipos de clorofilas, as máis importantes son a B, de cor verde amarelenta, e a de cor verde máis azulada. Logo identifiquei as xantofilas, que ao igual que as anteriores son pigmentos presentes nos cloroplastos, adoitan ser de cor amarela. Logo identifiquei as antocianinas, que estes pigmentos caracterízase por non estar presentes en todas as follas e pola súa cor avermellada. Finalmente, identifiquei os carotenos, que se localizan nos cloroplastos das células vexetais e que posúen cores normalmente alaranxados. A miña conclusión é que os pigmentos fotosintéticos son importantes moléculas vexetais cuxa principal función é a de captar a enerxía da luz, o cal é imprescindible durante os procesos fotosintéticos. Ademais das clorofilas, tamén poden observar nesta práctica outros pigmentos que adoitan ser menos evidentes ao observar o organismo a simple vista. E como curiosidade, quero vos engadir que no outono as follas recobran unha cor marrón e perden o seu verde intenso debido a que a clorofila é degradada e almacenada nas raíces das plantas, xunto con outros nutrientes, para evitar a súa perda coa caída da folla. Bueno, isto foi toda a miña práctica, espero que vos gustase e moitas grazas pola vosa atención.